O Concello de Outes destinou 30.000 euros dos fondos do Post Social da Deputación da Coruña a axudas á mocidade e á dependencia. A primeira delas, encamiñada a subvencionar a adquisición de material informático, beneficiou a 50 mozos do municipio. Unha delas foi destinada á adquisición de material informático por parte de estudantes, de rapaces rapaces e estudantes en xeral do noso concello para a adquisición de ordenadores, impresoras, ordenadores portátiles, etc., que lles permitan desenvolver a súa actividade, digamos, formativa de forma máis doada, non? Todos sabemos o que pasou durante o confinamento, que unha parte dos alumnos tiveron que seguir a súa labor formativa, as súas actividades formativas dentro da casa, e aquelas familias, en particular as de menor renda, sempre teñen problemas en este sentido, poden ter problemas. Nos, co obxectivo de paliar estas circunstancias, sacamos estas axudas que foron nun montante total de 15.000 euros, e que, finalmente foron máis de 50 os beneficiarios, cubríronse, por tanto, todo o montante total dos 15.000 euros, non? No que respecta á dependencia, o Concello financiou a adquisición de equipos de apoio á mobilidade e á autonomía dentro do fogar, como, por exemplo, camas articuladas, cadeiras xiratorias ou plataformas salvaescaleiras. Outra liña de axudas que tamén no eido social, pero nunha cuestión completamente diferente que acabamos de resolver, foron as axudas para a promoción da autonomía e a mobilidade das persoas dependentes e persoas maiores no noso concello. Temos unha poboación no noso concello avellentada, e unha parte da poboación, por tanto, que necesita determinada infraestructura, determinado instrumental, sobre todo para garantir a súa autonomía e a súa mobilidade dentro dos fogares, e por iso, dentro dos servizos sociais, se planificou e se desenvolveron unha liña de axudas destinada á merca deste equipamento, non? En total, foron 12 as solicitudes atendidas nesta segunda liña de axudas cun importe próximo aos 15.000 euros.